O encargado de inaugurar a xornada o luns 9 de abril será o historiador Xerardo Agrafoxo, cunha charla sobre a Carta Fundacional de 1168. No tumbo A da Catedral de Santiago está a Carta Pobra de Noia. Que é iso? Pois é unha carta fundacional de unha vila donde nun principio se fai un intento de trasladar o primitivo asentamento de Noia, que estaría na Barquiña. Na Barquiña houve ali un castro. Depois dese castro seguramente houve unha vila romana porque se encontran achádegos romanos, e logo, uns días antes do 9 de abril do ano 1168, o arzobispo de Santiago ordena trasladar a vila da Barquiña a Noia Tubal. Por qué? Bueno, pois seguramente porque houve un incendio, ou porque seguramente as invasións que houve nesa época dos vikingos e os árabes destruíron parte do Porto Apostoli. Entón, a Carta Pobra é un intento de crear unha nova vila. Nos días sucesivos intervirán Clodio González Pérez, que abordará a historia dos topónimos Noia e Compostela, o xeógrafo Pedro García Vidal, cunha conferencia sobre a orixe medieval do Portus Apostoli, ou a arqueóloga Manuela Pérez Mato, cunha intervención sobre o Totum Bonum e o seu territorio. O espectáculo de danza O Periplo de Arnolfo e a exposición de pintura de Domingo Filgueira completan a programación das xornadas. Conmemorar o día 9 cunhas actividades concretas e profundizando nesa historia e profundizando pois no entendemento dos pasos que se deron a partir de aí e da importancia que tuvo esa Carta Pobre e esa declaración para o devenir posterior e para o transcurso histórico posterior da nosa vila. Ademais, durante toda a fin de semana desenvolveránse outro tipo de actos conmemorativos da Carta Fundacional, que serán presentados próximamente. Para a semana que ven, pois tenemos tamén unha presentación do programa do que é o fin de semana pois xusto máis onde coincide ese 9 de abril, onde fai esos 850 anos, esos 1168, para informarvos do que faremos en ese fin de semana.